Vale. Grupo La Xeira, un estreno mundial de los mundialísimos, vai a ver aquí nesta plaza. Preparadas, despois entón, o Grupo La Xeira. Estades listas?
E non vos escoitaba. Bueno, vamos a rematar, entón que se preparen, ahora sí que xa as vexo. Que se preparen ao grupo Laxeira, que antes non estabades por aquí.